Tras o éxito acadado nas anteriores edicións, a Deputación de Ourense volverá a activar as rutas por etapas da Vía da Prata. A previsión é que se inicien desde a Canda, punto de entrada do camiño en Galicia e na provincia de Ourense, estruturando as saídas en 9 etapas que se van desenvolver en primavera e outono. Ademais, no marco destas peregrinacións por etapas, vanse programar actividades que permitan aos participantes coñecer a cultura, o patrimonio e as tradicións dos municipios que atravesa a Vía da Prata. Por outra parte, hai que engadir que se está ultimando a proposta de trazado cicloturista para a Vía da Prata, así como a dotación de infraestructura e servizos para bicigrinos, que se presentará no primeiro trimestre do ano. Ademais, 2024 pechaba con éxito a campaña de promoción da Vía da Prata nas estacións de tren de alta velocidade de Madrid e Alicante, campaña que acadou 5 millóns de visualizacións. Na aposta da Deputación por dar a coñecer os recursos da provincia, continúase coa aposta tamén de dinamizar outras rutas xacobeas, como o Camiño do Inverno, o Camiño de San Rosendo ou o Camiño Miñoto Ribeiro, que conecta o norte de Portugal con Santiago.